ahora desta primeira fase, que xa lle veño coa segunda e coa terceira, que a pobre da conselleira, para que non se olviden da segunda e da terceira. É o centro da vila, sempre foi o centro neurálxico da rúa, a verdade que nos últimos anos esta zona foi sufrindo unha pérdida de poboación e tamén era unha vía, sobre todo esta, eminentemente comercial e de hostelería. O centro, digamos, de vida da rúa foi se desplazando un pouco para a zona onde estivemos agora, pero é un espazo que sempre representou o que é o núcleo do noso concello, que nos parecía desde o concello que merecía unha renovación que ten que ser complementada agora co que fagamos tamén desde o concello para darlle un valor que permita que esta renovación urbanística tamén teña unha resposta tamén na vida da rúa. Xa como dixo Claudia, Benito Fernández sobre todo era unha vía que era moi oscura e eu creo que sufriu unha renovación importantísima que cambiou moito a xente que está ali, na que costou porque houve paradas, agora están moi contentos e Doutor Vila era unha necesidade evidente. É verdade que fora das últimas rúas que se fixeran no noso concello fixérase prevendo que iba a ser peatonal xa nun inicio, ao final iso non ocurriu, tanto gran deterioro que non se podía manter.